colexio, seguimos co colexio salesiano. En terceiro posto, Perosa Infancia. Creo que estamos facendo os adultos como, Dios mío. Lucía de la Rosa e Marcela de León. ¡Ponte Alonso! Sabedes, co paso do tempo fomos evolucionando. Xa non usamos coellos e algúns pedimos máis un metro de conta. Sigamos. Os novos pais queren sempre boas ser a súa peque. Seguro que cando estén a miña boda, gritarán no medio da igrexa: "Viva miña peque! Viva!" Nunca sentiches esa sensación de querer cambiar a petrano? Esa sensación de que te succione. Por exemplo, cando vou dormir a casa de alguén, os meus pais soltan unha lista de recomendacións. Para outros. Primeiro, tens que comer con boca pechada. Segundo, tens que dir sempre grazas. Que queren que cando entres te digan: "Hola, e ti, grazas. Queres comer? Grazas. Eres parda? Grazas." E moitas recomendacións máis, que se seguise acabaría con tantas que sería máis dobres que a vida de Papá Noel, que ao parecer nunca morre. Pois eu cando vou ao colexio, saio pola porta e veo a miña nai así: "Una cosa verde!" Empezas a moverte e ves a todas gritando de arriba. Ese é o precisamente do que queres a terra que trae. Imos falar das nosas habilidades, antes e agora. Antes, corría un metro por hora e me cansaba. Non sei como, e agora só usei na volta. Antes non falaba de dar brincos. Era unha nena moi enerxética, pero agora existe a palabra preguiza. Eu non son preguiceira, son